Non digas vacío cando queres dicir baleiro. Para referírmonos a algo que non contén nada, en galego temos que usar a palabra baleiro ou baleira. Esta caixa está baleira. Pero baleiro tamén é un substantivo. Saltou o baleiro co paracaídas. Ou isto está envasado ao baleiro. A palabra vacío sí que existe en galego, pero non ten o significado de baleiro, senón que se usa para referirse á parte do corpo situada entre as falsas costelas e a cadeira. E normalmente úsase en plural. Por exemplo, de tanto rir ata me doían os vacíos. Apuntamento lusófono. Baleiro en portugués significa fabricante de balas ou cargador con balas. Pero ollo, porque no Brasil, baleiro significa vendedor ambulante de lambetadas ou contedor onde se gardan lambetadas. E sabedes como se di baleiro en portugués? Pois vacío. E envasado ao baleiro? Pois embalado en vacuo. Dígocho eu.